Tradicionalmente, os museos españois contaron coa existencia de órganos colexiados de carácter consultivo e asesor, permitindo con isto superar unha dirección de carácter excesivamente personalista. A instauración dunha figura deste tipo permite asegurar múltiples objetivos, entre eles, lograr unha maior independencia da institución fronte ao control político, incorporar unha maior participación social, aportar miradas diferentes a través da súa composición diversa. Escolleu persoas polo seu currículum e pola súa valía individual. Todas elas son persoas relativamente novas, pero todas cunha traxectoria moi dilatada. Elevei a vicepresidencia a proposta de que formen parte do Consello Asesor os seguintes profesional que aquí tendes. Menchu Lamas Pérez, artista viguesa de proxección internacional. Ramón Rozas Domínguez, santiagués asentado na cidade de Pontevedra, licenciado en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela. Beatriz Comendador Rey, nada en Vila García de Arousa e arqueóloga doutora pola Universidade de Santiago de Compostela. Lola do Pico Aneiros, ferrolá asentada en Pontevedra, doutora en Arte pola Universidade de Vigo. Xaime Domínguez Toso, nado en Bueu, pedagogo e mestre especialista en cegueira e baixa visión. Teresa Taboas Veleiro, doutora arquitecta, nada na cidade de México e afincada en Poio. Joaquín Martínez Silva, nado en Portas e máster en xestión cultural, espazos escénicos, eventos e xestión e explotación pola Universidade de Alcalá de Henares. Unha das cousas que máis relevante me parece é o número de mulleres que hai neste Consello Asesor. Isto amosa xa unha forma diferente de entender como hai que conformar o mundo. En hora boa, esperamos moito de todas e de todos vos.